Que seguimos en San Froilán, que el domingo es el Día del Pilar y domingo las mozas. Y qué mejor escenario que el Pazo a las 5 de la tarde para recibir un partidazo. Río Brogan con el transatlántico Valencia Basket, con Dula, con Alex y por fin, con David Ojea con nosotros hoy en esta tertulia. Hola a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Buenas Hola, noites, moi Guas. ben. ¿Qué podemos contar un poquito así por encima del partido contra Lleida? Si os parece, hacemos la ruta en el camino, el sendero de Santiago, de David, Dula y Alex en cada una de las apariciones. Pois mal arranque, non? Mal arranque de tempada nun partido no que demostramos unha diferencia moi grande de intensidade con respecto ao rival. Bueno, é certo que xogar na casa nese arranque contra un rival que potencialmente da túa liga, pois dáballe, digamos, como favorito, non ao Lleida, pero que, bueno, pois nos non aparecemos, digamos, no conto. Sin embargo, eles pues, tiveron un arranque con moita intensidade que souberon manter ao longo de todo o partido e tamén con un gran acerto en cancha, co cual, bueno, pues nunca en ningún momento tivemos oportunidade de estar aí, bueno, pues derrota xusta, preocupacións pues evidentes, non? Un pouco entre as dúbidas que tiñamos en pretemporada, máis o que vimos outro día, pois chegamos ao partido de Valencia con certa preocupación. Sí, a ver, viuse un Breogán que en ningún momento tuvo a intensidade que lle gusta a Casimiro, e que nos gusta a todos, o sea, un Breogán que pelea todos os balóns, todos os minutos, que está aí sempre operativo. No único momento que fixemos algo foi despois do descanso, no terceiro ou cuarto, que parecía que queríamos competir, pero foi un espejismo. Durou 5 minutos e despois diluíuse outra vez o equipo. Bueno, simplemente eu creo que foi un pouquiño a intensidade que puxo Lleida, que nos sobrepasou, non, os xogadores aínda non estaban mentalizados do que atopaban, os novos sobre todo. Bueno, esperemos que contra Valencia nos toque sufrir, porque eso é un transatlántico, nunca mellor dito. Pero bueno, polo menos que plantemos cara. Es un partido vergonzoso. No hay más, fue un partido vergonzoso. Y no puedes salir en un partido de liga y más contra un rival directo como es Lleida, como si fueras de vacaciones a tomarte unos daiquiris en la playa. Es que no es admisible. No puede ser que el partido te lo ganen directamente porque te pasen por 5 en intensidad, porque tú salgas al partido y no defiendas absolutamente nada, porque no hagas los balances bien, porque no haya rebote, no haya defensa y después en los porcentajes de tiro el partido comienza con unos porcentajes más o menos normales, pero es que ellos empiezan con unos porcentajes muy altos. ¿Pero por qué? Porque hacen todos los tiros absolutamente solos y cuando fallan encima saben que tenían el rebote ofensivo cogido, por así decirlo, con lo cual volvían a tener otro tiro de alto porcentaje. Aparte de ahí juegas con confianza y no hay más. Es eso, no es admisible empezar en mi primer partido de liga y salir a la cancha de esa forma como se salió. Si no hay unos mínimos es imposible competir. Como se dice por aí, xa foi, non? Vamos a pensar hacia o futuro, partido contra Valencia, equipazo. Sí, pois probablemente, bueno, comentouno aí Alex por outro medio, non? O rival, o equipo máis en forma, non? A mellor de toda Europa agora mesmo, non? Un equipo ademais que lle imprime os partidos unha intensidade e un ritmo que moi poucos equipos poden aguantar, non? Equipo superatlético, unha velocidade de xogo, pois xa o vimos, non? No torneo das Rías tamén, non? A que ritmo xogan. É moi difícil aguantar eso, sobre todo para equipos como os nosos. Pois o que falábamos, o que queremos todos, que a lo menos gañe esa intensidade non falte, non? É iso o que hai que imprimirlle a este equipo. Que non podemos deixar ningún, o sea, que volva a pasar o que pasou en Lleida, non? Esas Que palabras, non, David, son de Luis Casimiro da rolda de prensa do día de onte. Pois Pensades igual. sí, aparte diría que bueno, que moitas veces escoito esas roldas de prensa e tal, pero neste caso non foi así, non? Pero eu penso que eso pensámolo todos. Temos unha liga que é moi longa, pero o que nunca debe faltar, dende logo, é pois ese espírito, non? Ese espírito de loita.
Sí, o que dicíamos, si tú non sales con intensidade e non defendes desde o primeiro minuto, a ver, non é a nosa liga ganarlle a Valencia, pero polo menos que non che pinten a cara, o sea, eu creo que podemos combatir hasta certo nivel, aínda que ao final, pues bueno, son moi superiores, pero tampouco non o que nos pasou en Lleida, que nos pintou a cara un equipo da nosa liga, o sea, Sí, ao final Valencia agora mesmo é un dos equipos máis en forma que hai en Europa, ademais xogando un gran baloncesto, un equipo que é un martillo pilón, cambios continuos, e intensidade, calidad, teñen tiro exterior, teñen capacidade de xogar o pick and roll, é un equipazo. Ademais, en riba recuperouse hoxe que xa estaba xogando a Sebadi, co cal unha rotación máis que añaden a rista que teñen de xogadores Valencia e vai a ser un partido moi complexo para min. Valencia xa era o partido máis complicado con diferencia do comezo de Liga, dos 5 primeiros partidos, e para min é un partido que agora mesmo venos moi mal, porque é un partido onde, aínda que fagas ben as cousas, tal como está agora mesmo a Valencia, o normal é que te boten eles do partido, non que te saias ti do partido como foi en Lleida, sino que te boten eles do partido, co cal esperar competir e que Valencia pois non teña o seu día, que casualidades da vida empecen a fallar triples e intentar competir, pero a verdade é que a perspectiva de cara ao partido do domingo boa non é. Se me permitides, quero aproveitar para comentar que esta semana en o noso básquet, estará a Fundación Brogan e o martes 21 o noso básquet casi dentro de murallas. Luís Casimiro, entrevista con Luís Casimiro, adestrador do Río Brogan, e tamén teremos unha pequena xuntanza con Bo Fullerton, Ángel Sevilla e Alfredo Pérez. Os tres mosqueteiros dunha época inesquecible para moitos de nós, non? Sin dúbida ninguna, e que están escritas na historia do baloncesto do Brogan, sí, de Galicia, sí, e de España tamén. Pois, se vos parece, comenzamos ca xornadiña. Ás 6 da tarde, Básquet Girona, UCAM Murcia. Ui, xa está co bolivermello aí o compañeiro Alex. Apunta. Pois non sei, a verdade que me perdoe todo o mundo que me escoite, e sobre todo este ano algo vin de pretemporada, pero estou bastante pet, non? Na liga, non? Pouco sei dos dous equipos, se vos digo a verdade, tampouco sei como quedou o Girona na primeira xornada, Alex, que eres un libro aberto. Perdeu. Vale. Bueno, pois non sei, aínda que non sexa un equipo que me preste moito, que tiña pensado facer un viaxe a Murcia este ano, vou pensar que van gañar os murcianos. Non dou Foi máis David explicacións. a primeira vitoria de San Pablo Burgos na categoría nesta tempada, 9-7 contra 79 de Básquet Girona. Foi así. Perfecto, gracias pola info. Non hai de que. sí, a ver, este é un partido que Murcia ten moitísima intensidade, moito jogo físico, e vai seguir a línea destes anos, e eu creo que vai ser unha victoria murciana. Sí, a pesar do que se viu na primeira xornada que só a Peña gañou en Granada, o resto foi todos vitorias moi avultadas dos equipos locais. Eu vexo a Murcia agora mesmo mellor, ademais nun punto de forma máis alto, que notase tamén da previa da BCL un pouco que nos pasou a nós fai uns anos, co cal eu penso que vai gañar Murcia. Temos aí un partido que o de visitante sí que se pon con mayúsculas, creo. Moraván Andorra, La Laguna Tenerife. Bueno, primeiro parece que acertei, non? Polo menos os compañeros digo, bueno, tireime un pouco á piscina. Bueno, neste caso sí que o teño máis claro. Non pensara no anterior tamén da rodaxe que poda ter Murcia sobre o resto de equipos, que me parece tamén unha boa aportación. Pois neste caso penso que Tenerife será o equipo que levará a victoria. Sí, despois do visto a xornada pasada con Huertas e Xermanidis a tope, eu creo que Andorra vai sufrir a medicina sencilla de Tenerife. Sí, viuse a Tenerife a fin de semana pasada, un Huertas que xogou ao Tran, que non fixo un gran partido, pero fixo un partidazo, por exemplo, Jaime Fernández,
E melloraron en todos os postos. O Chepas agora mesmo está nun nivel espectacular, e encima volveu o Fran Guerra, co cal Tenerife eu penso que agora mesmo é moitísimo máis equipo que cando Reba, e vai dar a Vitoria visitante tamén. E para a xente que nos ve, veremos que din agora co rollo das islas, non sei que, non sei canto. Dreamland, Gran Canaria, Unicaja Málaga. Bueno, eso de que nas illas é difícil gañar, eso é verdad. Logo, claro, hai determinados equipos que levan mellor chegar ali a nado, sabes? O Unicaja pode ser un deles. De todos os xeitos, veña, vou tirar por unha vitoria local. A ver se así o bolígrafo ese vermello faime destacar algo. Eu comparto a opinión de David, que as illas sempre son complicadas, pero bueno, para mí é un dos equipos punteiros Unicaja. Creo que vai dar a campanada nas islas e vai ser unha victoria visitante. Sí, partido complexo de pronosticar, pero ainda que é un equipo que fixo cambios e que ainda non está ben conxuntado de todo o Unicaja, agora mesmo é máis equipo, e penso que a dureza do Unicaja vai estar por enriba do complexo de xogar nas illas. Vitoria entón? Unicaja. Se vai estar por enriba... É que senón non vale pa porra, aí clariño, hai que falar clariño, que logo tes doble vertiente, non pode ser. E remata a xornada co Baxi Manresa, este sí que é un partido creo que importante a longo plazo, Baxi Manresa co Virán Granada. Para min os manresanos son favoritos por xogar na casa, son favoritos pola intensidade e polo estilo de xogo. Non teño ninguna dúbida de que esta victoria é manresana. É un partido máis igualado que David. Non teño tan clara a victoria fácil de Manresa, pero bueno, despois de visto na primeira xornada que as vitorias foron moi caseras, vexo un partido moi igualado, pero bueno, o xogar na casa sí que lle pode dar a victoria a Manresa. Eu aquí voume máis por o lado de David, e Manresa xogando na casa é favorito máis contra os equipos de abaixo, así que victoria cómoda o Manresa. Pois día do Pilar, día de Hispanidade, comeza Juventud Badalona ás 12 da mañá contra Casademón Zaragoza. E domingo das mozas. Sí, moita festa. Demasiado. Pois a verdade é que teño aí non sei que cos zaragozanos este ano, non sei, dame, aínda que fan cousas así un pouco irregulares, teño boas vibras co equipo, así que penso que van sacar unha victoria en Badalona. Tíremo así un pouco a piscina, xa ves que bueno, como dixen antes, que non estou así un pouco moi ao loro, espero que ao largo da tempada vaya mellorando un pouco na info. Pero sí, non sei, teño esa vibra dunha victoria mañá. Pois eu aquí sí que che vou levar a contrario totalmente. A ver se podemos disfrutar outra vez do Ricky desta última jornada e de anos pasados, e unha victoria de Juventud. Estando o Rique como está, xogando na casa e sendo o único equipo que gañou fora da casa anterior xornada, por min é favorito a Peña, así que Zaragoza é un equipo moi perigoso, pero vexo favorito a Peña. Non sei se mandarlle un WhatsApp a Trai, para decir, mira, están falando de Ricky e ti como se non estiveras aí. Ás 12:15, partido por Televisión Nacional, Barça, hai Lleida. Bueno, Dula, eu sei tamén que eres moi do Juventud, o sea que non cho perdo, o sea que en canto ao partido victoria do Barça. Non sei, non lle vou dar moita volta ao tema. Victoria como plantilla máis superior, e non vai ser un partido para Lleida como foi contra o noso, e están lonxe da casa a victoria do Barça. Sí, eu creo que o Barça empezou con unha derrota e tampouco non pode relajarse. Ainda que, bueno, sabemos o que é un equipo que ten algunha baixa e eso ocasiona, pero bueno, eu creo que están moi por encima de Lleida. Victoria catalana. Eso seguro.
Caseira logo. Eu vou decir o Barça que senón José pégame, así que o Barça. E comezamos a tarde. Xa sabedes onde comeza a tarde do básquet máis importante de Europa, no Pazo. Río Brogan, Valencia Básquet, ás 5 da tarde. Pois con todas as cousas en contra, e para non perder a costume de todos estes anos, victoria breoganista. Pois vou seguir ca miña retaíla. O Breo sempre, dá igual o rival que seña, unha aposta de vitoria caseira. Se chover, eu apostaría por como a Tenerife ano pasado, suspensor do partido. Non, se chover a cousa complicábase, parece a min, Polo que vin complícase, sí. Pero non caerán pingas no Pazón. Non, É que tío, estou lonxe, non sei. O tempo ve moi bo. Vale, Independentemente ve moi bo. eu, a pesar de que o corazón diría que me gusta moito a Vitoria do Breo, vexo Vitoria clara de Valencia, Vitoria de Valencia. Gustache máis o xogo, Pillín. A Che gusta? Sí, gustache máis gañar o xogo. E falamos, se vos parece, unha oriña máis tarde, Bilbao Básquet contra San Pablo Burgos. Pois. Este ano volto a ter aí a miña familia política, xa sabedes que é burgalesa, e aínda que algún directivo pois non me cae que non me caía ben, ni me cae ben. Neste caso, non sei se vou tirar máis do corazón. Non sei que estou intentando falar para alargar un pouco a decisión. Non é negociable, a tua decisión non é negociable. Non é Veña, negociable. veña, Bilbo, van gañar os do Bilbao. Veña. Eu vou seguir a mesma idea de David. Vitoria de Bilbao, porque na casa suele ser fiable estes últimos anos, e creo que mellorou plantilla. Vitoria bilbaína. Eu, tal como foi a primeira xornada, vexo un partido bastante trampa, pero ainda así penso que os amigos de Irulcoa van se levar unha alegría e vai gañar Bilbao. Unha pertiña Ainda Pérez, que por xogan, certo. ainda que xogan polo outro lado os amigos de Sauqui tamén, as dúas peñas hermanadas, así que un E saludo para van viaxar moitos tamén. Bueno, vamos co derradeiro partido. Un renacido Baskonia onte perdeu a falta de 3 décimas de segundo o encontro en Euroliga contra o Real Madrid. Pero en Baskonia. Vitoria, vale, pois nada, eu vou tirar por victoria local, así, porque me ven, vale. Eu vou tirar por vitoria visitante. O Porque Madrid sempre anda porque por che ven aí, ben. exactamente, porque me apetece. Sempre anda por aí e cando non aparece patatas Jul e nos la mete en el último segundo. É lo que hai. Bueno, ya estamos. A ver, é que apostar agora mesmo a favor de Baskonia é deporte de alto risco, porque a verdade é que non. Pois veña, paporra, alto risco, paporra. Vitoria Blanca, Vitoria do Madrid. Bueno, domingo ás 5 da tarde decíamos que estaba o partido Río Brogan contra San Pablo Burgos. Algúnha cousiña a destacar, digamos, fora do que é o entorno propiamente do clube, do equipo, para ese encontro, ou non hai nada en especial? Pois estamos a destacar, bueno, aí a peña de Alex iniciou a reivindicación polo Pazo Digno, que creo que acompañamos todas as peñas do Breo e a maioría dos aficionados. Creo que algunha sorpresiña nos van ter pa ese día. Haberá unha nova nesta semana importante ao respecto. No, Dula, ese sigue. día creo que vai haber algunha pequena sorpresa na zona da bancada. Bueno, ao final todos estamos deseando que este Pazo pues, dé pequenos pasos adiante, pero parece que isto é peor que a obra do Escorial. Xa nos estamos parecendo máis a Sagrada Familia, que non sabemos cantos anos leva, e non avanza, non se lleve futuro. E aquí o Pazo parece que vamos polo mesmo camiño. Sí, a ver, imos ter o parte da reivindicación polo tema do Pazo Digno. Xa este domingo, ainda así non estará todo cumplido, xa que tivemos por problemas alleos a nós
Van nos A nosa faltar vontade, non? Todo eso. algún, Das conta, David? Mentres non me fale de axendas. Non, basicamente que non nos chegou parte do material, pero vai estar xa enseguida e xa vai, pero aínda así vai haber reivindicacións tanto dentro como fora do Paz ese día, así que nada. Pedir o mesmo, o mínimo que se exige, que ter un pazo digno e un prazo onde todos non haxe un breoganista que se quede fora do pabellón sen querer, sen ser a súa vontade non ir ao partido. Pois todos os que estemos ese día en Lugo, domingo, a despedir o San Froilán cunha festa grande, neste caso no eido do básquet. David, te teremos aquí no corazón e tamén nas garrapiñadas, se che parece. Unha partida, unha partida para todos. Apoio total tamén a ese proceso, a esa plantaxemento, bueno, esa loita polo un pazo digno e sumo unha demanda, non, por instalacións dignas para Lugo e provincia. Eu só digo que o luns vai haber unha nova en redes sociais sobre este tema. É o que podo adiantar, nada máis. Pois nada, que levades unha boa noitiña, un bo fin de semana, viva San Froilán, a Virxen do Pilar, e vos, as peñas, que isto siga para diante. Boa noitiña para todos. Boa noite, Boa noite, Forza Breo. Forza Breo.